Neste vídeo tutorial imos saber como se crea e configura unha pregunta do tipo calculada. Este tipo de preguntas sírvenos para xerar problemas tipo donde hai unhas variables que van a tomar uns valores aleatorios entre uns límites que lle indiquemos. Con esas variables vamos a programar unha fórmula e esta fórmula vai nos a dar o resultado dun problema, de tal maneira que somos capaces con este tipo de preguntas de xerar coleccións de problemas tipo para que os alumnos poidan practicar ou facer avaliacións nas que cada alumno teña un problema distinto. Para crear isto, como sempre, imos á opción Preguntas dentro da Administración. Seleccionamos a categoría onde imos a crear a pregunta, vai a ser unha pregunta para segundo de bacharelato de circuitos de corrente continua. Seleccionamos o tipo de pregunta é calculado. Ábrese a páxina de configuración da pregunta. Esta pregunta vai a ter varias páxinas de configuración. A primeira páxina, aquí vemos que aparece a categoría que podemos cambiar. Imos a darlle un nome á pregunta, neste caso chamámoslle cálculo da intensidade nun paralelo. Temos que poñer aquí o texto da pregunta. Neste caso, esta pregunta, ademais dun texto, vai a levar unha imaxe que temos que subir. Eu o que vou facer é copialo dun texto que xa teño, porque así tamén me vai a permitir levar conmigo as letras griegas omega que simbolizan os ohmios. Pegamos aquí o texto, vemos que xa teño esas letras griegas omega que simbolizan o ohmio, e o exercicio dice: determina o valor da intensidade I no circuito da figura, sabendo que R1, aquí habrá que poñer, vale tantos ohmios, R2 vale tantos ohmios e V vale tantos voltios. Como R1 vai a ser unha variable, temos que incluir o nome desta variable entre chaves. Vai a ser un código. R2 é outra variable, facemos o mesmo, incluímos esa variable. V vai a ser tamén outra variable e facemos o mesmo, incluindo a V entre chaves. Agora teremos un exercicio no que hai tres variables, R1, R2 e V, e o que vai a suceder cando xeremos a colección de problemas é que estas variables van a ir tomando uns valores aleatorios nos límites que nós lle poñamos. Este exercicio vai a levar unha imaxe. As imaxes que imos a utilizar nos exercicios temos que subilas previamente na páxina, teñen que estar nun cartafol nos ficheiros da páxina, porque cando nós accedamos ao menú desplegable Imaxe para mostrar, van nos aparecer todas as imaxes que temos cargadas na páxina. Neste caso, esta imaxe está nun cartafol que se chama Imaxes para cuestionarios e o nome é Circuito Paralelo. Seleccionamos a imaxe, damos unha cualificación a esta pregunta, podemos darlle e deixar a cualificación de 1, un factor de penalización 0,1, unha avaliación xeral que non imos a encher. No apartado resposta imos agora a poñer a fórmula que nos vai a permitir calcular a intensidade no circuito que temos que resolver. O circuito que imos a resolver é este que aparece agora na pantalla, onde temos que calcular a intensidade en función dos valores que tomen R1, R2 e V. Temos que deducir unha fórmula para resolver este circuito e esa fórmula introducila no apartado correspondente. Temos que recordar os nomes das variables, témolas que poñer entre chaves e temos que facer as operacións que sexan necesarias para resolver a intensidade. Neste caso, a fórmula sería V dividido, abrimos paréntese, entre 1 dividido, 2 paréntese máis, 1 dividido, a variable R1
pechamos un paréntese, máis, abrimos paréntese, 1 dividido a variable R2, pechamos paréntese, pechamos o resto dos paréntese. Esta sería a fórmula, se todo vai ben, se a fórmula está ben tecleada, que nos permite calcular a intensidade en función de V, R1 e R2. A cualificación para esta resposta, a resposta a esa fórmula, o valor que salga, é do 100%. Imos a utilizar unha tolerancia de 0,01 relativa. Isto significa que a tolerancia sería, o erro que podemos cometer sería o 1% do valor que nos dé o problema. Imos a utilizar unha resposta con 3 decimais significativos e imos a poñer unha realimentación no caso de que o alumno responda ben a pregunta. Moi ben. Non vamos a engadir máis respostas que estas. Imos incluir no apartado unidades as respostas nas diferentes unidades que poidamos ter. Neste caso, cando a unidade é amperios, deixamos un multiplicador de 1, sería o resultado directo da fórmula. Se nós queremos admitir o resultado en miliamperios, temos que poñer un multiplicador de 1000, isto é, se o resultado que nos dé na fórmula o multiplicamos por 1000, imos a ter o resultado en miliamperios. Xa temos entonces configurada a primeira parte do problema. Ao chegar hasta aquí, a primeira parte do exercicio, ao chegar aquí, facemos clic na páxina seguinte, aparécenos unha opción que dice comodíns obrigatorios presentes para respostas VR1 e R2 e dice usará o mesmo conxunto de datos privativos que antes. Aquí temos dúas opcións, utilizar un conxunto de datos solo para este exercicio ou un conxunto de datos compartido con outros exercicios, incluso con outras preguntas de outros cursos da plataforma. Imos a utilizar os valores destas variables solo para este exercicio, damoslle a páxina seguinte e vemos que aquí se xera unha serie de valores das variables, uns intervalos e unha resposta posible á nosa pregunta. Nos imos a ter uns valores que lle queremos dar e uns intervalos e imos a ver se coinciden cos que temos aquí. O parámetro V, que toma un valor, neste caso de 7,5, oscila entre un intervalo de 1 voltio e 10 voltios. Nos queremos poñer este valor entre 12 voltios e 24 voltios e, ademais, queremos que sexan números enteiros que non teña decimales. Deixamos unha distribución uniforme. O parámetro R1, que toma o valor 4,8, oscila entre 1 e 10. Nos queremos que oscile entre 100 ohmios e 5000 ohmios e que tampouco teña ningún decimal, que sexa un número inteiro, unha variación uniforme. O parámetro ou a variable R2 toma o valor de 3, pero oscila entre 1 e 10. Nos queremos que oscile igual co anterior, entre 100 e 5000 ohmios. E imos a optar porque sexa tamén un número inteiro. Vemos que acabamos de xerar uns novos intervalos. O que facemos agora é, para ver unha nova resolución do problema, é actualizar os parámetros dos conxuntos de datos. Temos actualizados os datos, vemos que agora a tensión que toma para este problema tipo é 23, o valor de R1 1272, o valor de R2 1024, e resolvendo a fórmula para eses valores, o valor da intensidade que nos dá é 0,041. Nos agora podemos utilizar estes valores como valores para un exercicio dos que se van a xerar cando xeremos os exercicios. Xeramos exercicios nesta opción engadir elementos e imos a xerar, por exemplo, 50 exercicios tipo. Isto é, imos a xerar variables aleatorias
para 50 exercicios. Facemos clic en engadir, tarda un pouquiño de tempo, está xerando todas as variables aleatorias e temos xerados xa 50 exercicios. Vemos, empezando dende o 1, que é o que estaría abaixo de todo, ata o 50, que é o que estaría aquí arriba de todo. A veces hai que repasar estes exercicios para ver se nos dé algunha incoherencia, pois algún número negativo na resistencia, unha potencia ou algo deste estilo. Damoslle un vistazo así por encima e se vemos que todo está ben, pois xa temos configurados estes 50 exercicios. Podemos seleccionar un número maior, por suposto. Entonces, cada vez que o alumno acceda a esta cuestión, a este problema, vaise xerar ou vaille aparecer un exercicio destes 50. Vemos que os resultados son todos bastante coherentes, guardamos as modificacións e xa temos construída a nosa pregunta numérica. Podemos previsualizala aquí. É a pregunta que se chama cálculo da intensidade nun paralelo. Previsualizámola. Vemos que tarda un pouquiño, aparecenos o enunciado, aparece a imaxe, aparece un cadro para a resposta. Dice, determina o valor da intensidade no circuito da figura sabendo que R1 vale 4753, R2 vale 1596 e V vale 18 voltios. Facemos os cálculos. Bueno, o alumno neste caso tería que facer os cálculos para determinar o valor da intensidade e tecleámolo no lugar correspondente. O resultado correcto será 0,015 amperios, 0,015 amperios. Comprobamos se está ben a resposta. Vemos que este é o resultado certo, a resposta está ben, felicítanos e con isto temos rematada a configuración deste exercicio. Podemos comprobar como se facemos varias previsualizacións vaise xerando cada vez un exercicio con datos distintos. Entonces, volvemos a xerar outra previsualización. Vemos que ahora R1 vale 1117 ohmios, R2 3434 ohmios e V 14 voltios. Se xeramos outro exercicio, van variando os números cada vez que fagamos clic, de tal maneira que imos a ter 50 exercicios deste tipo.